Los nosos derechos por la asociación como movimiento. Unha vez que se chega aquí a un centro, Ves ben este logo? Pois quédate con el, porque aquí ven o meu fillo dende os 4 meses para divertirse aprendendo. Ves ben este logo? Pois quédate con el. Aquí veñen as miñas fillas a desfrutar da música, porque basicamente nos fai máis felices. Os nosos mellores recordos van sempre ligados a unha melodía que nos axuda a recrear eses momentos e sentimentos.